París, 25 de novembro do ano 1892. Un aristócrata francés, o barón Pierre de Coubertin, defende no gran anfiteatro da Universidade da Sorbona o seu gran soño: organizar a semellanza dos Xogos Olímpicos da antigua Grecia, os Xogos Olímpicos da era moderna. Coubertin, para facer realidade todos os seus ideais, arriscou a súa fortuna persoal. Foi presidente do Comité Olímpico Internacional dende 1896 até 1925. Morreu o 2 de setembro de 1937. Seguindo as súas últimas vontades, o seu corazón foi soterrado na cidade grega de Olimpia. Para a historia, quedaría o seu lema de vida: ver lonxe, falar con franqueza e actuar con firmeza. Olimpia, ano 776 a.C. Os Xogos Olímpicos da Antigüedade non se alonxan moito da filosofía olímpica actual. Foron chamados así por celebrarse na cidade grega de Olimpia. A hipótese máis consistente sobre a súa concepción adxudica a Hércules a súa creación para celebrar a victoria do seu pai Zeus sobre Cronos. O primeiro gañador documentado foi Corebo de Elis nunha carreira a pé. Estes xogos celebráronse ao longo de 1200 anos e disputáronse 293 Olimpiadas. No ano 393 despois de Cristo, o emperador romano Teodosio I, nado en Hispania, prohibía a súa celebración por consideralos pagáns. Séculos máis tarde, Atenas, 6 de abril de 1896. Os Xogos Olímpicos da era moderna xa son unha realidade. Inaugurados polo monarca grego Jorge I, foi sen embargo un acaudalado membro da comunidade grega de Exipto, George Saverov, que embuxo do seu peto 1 millón de dracmas para a construcción do Estadio Olímpico. Ese estadio construíse en ano e medio, tiña capacidade para acoller a 60.000 espectadores e foi realizado en mármore branco. Nos Xogos Olímpicos de Atenas concorren 245 atletas, non hai presencia de mulleres. Celébrase a primeira maratón que gañará o labrego grego Spiridon Lewis. Tamén pasará a historia do olimpismo un atleta norteamericano que na proba de triple salto realizará unha marca de 13 metros con 71 centímetros. James Brendan Connery converteuse gracias a ese salto no primeiro campeón olímpico. Despois de Atenas chegará París, 1900. Dun total de 1225 atletas aparecen xa as mulleres. Son 19. Charlotte Cooper de Inglaterra foi a primeira campeona olímpica na especialidade de tenis. Estes xogos, sen embargo, non tiveron o apoio popular que agardaba o barón de Coubertin, na cidade que o vira nacer. De feito, o seu comentario tras os xogos foi: é unha milagre que o movemento olímpico sobrevivira a estes xogos. En París non houbo nin ceremonia de apertura nin de clausura, e os Xogos Olímpicos duran máis de 5 meses. Foron organizados paralelamente á Exposición Universal dese ano. San Luis, 1904, nos Estados Unidos. É a primeira cidade non europea que acolle uns Xogos Olímpicos. A participación baixa, 681 homes e 9 mulleres. Por vez primeira, os campións olímpicos reciben as medallas de ouro, prata e bronce. Na proba de maratón, gaña o atleta estadounidense Fred Lord, quen finalmente sería descalificado ao descubrirse que Lord realizara parte do traxecto da carreira en coche. A cuarta Olimpiada viaxa a Londres, 1908. A cidade de Roma, que era a seleccionada, tivo que renunciar por problemas económicos por mor dos estragos que causou unha erupción do volcán Vesubio. En Londres participan 1999 homes e 36 mulleres. Os organizadores construíron o Estadio Olímpico de White City, con capacidade para 70.000 espectadores. De novo na carreira de maratón xorde a polémica. O italiano Pietro Dorando Pietri é axudado polos xuíces a cruzar a meta. A distancia da maratón de Londres, 385 xardas, foi escollida a partir de entón como a distancia oficial da proba. No sistema métrico serán 42 km e 195 metros. En Estocolmo, 1912, participan xa delegacións dos 5 continentes. Nestes xogos inscríbense 2.490 homes e 57 mulleres.
O atleta estadounidense Jim Thorpe é proclamado polo rei de Suecia Gustavo V como o mellor atleta de todos os tempos ao gañar as probas de pentatlón e decatlón. A sexta Olimpiada en 1916 non chegou a celebrarse por culpa da Primeira Guerra Mundial. Europa sangra dende 1914, logo do asesinato en Sarajevo do archiduque de Austria. Alemanha desafía a Francia, Rusia e Inglaterra e rematará perdendo a guerra. O número de baixas supera os 8 millóns de mortos. Moitas cidades europeas quedarán destruídas, así como tamén as súas infraestructuras. Da guerra e dos tratados posteriores nacen países como a Checoslovaquia e Yugoslavia e disólvese o Imperio dos Habsburgo. Pero o máis importante é que Europa perderá a súa hexemonía político-económica en favor dunha potencia emerxente, os Estados Unidos de América. He was a famous trumpet man from out Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was the top man at his craft. Amberes, 1920, en Bélxica. Abrirlle os brazos a séptima Olimpiada logo de rematada a guerra. Non participan Alemanha e Austria, que non son convidadas polo país organizador. Na ceremonia inaugural aparece a bandeira olímpica. Os atletas realizan o xuramento olímpico. Tamén se realiza unha ceiba de pombas como chamamento á paz. En Amberes compiten 2.591 homes e 78 mulleres, e xurde a figura dunha das glorias olímpicas de máis sona, o finés Paavo Nurmi. Compre destacar tamén a figura do remeiro John Kelly, gañador de 2 medallas de ouro, e que co paso do tempo sería coñecido como o pai da actriz e princesa Grace Kelly. Pero sobre todo Amberes lémbrase para Galicia pola presencia no equipo español de fútbol de 2 galegos que obtiveron a medalla de prata. Luis Otero e Ramón Gil formaron parte dun equipo que conseguía un éxito sen precedentes. París 1924. Repite como a sede da octava Olimpiada. No Estadio Olímpico de Colombes, o Barón de Coubertin quere facer esquecer a nefasta experiencia do ano 1900. A cidade de Barcelona presentou a súa primeira candidatura olímpica, que foi rexeitada. Hai inscritos en París 2.956 homes e 136 mulleres. Créase o lema olímpico Citius Altius Fortius, o máis rápido, o máis alto e o máis forte. O nadador estadounidense Johnny Weissmuller, con 20 anos, fai a súa aparición nuns xogos. En París comezará a medrar o seu mito logo de gañar 3 medallas de ouro e unha de bronce en waterpolo. Weissmuller, que co tempo chegará a ser unha estrela de Hollywood, foi o espello no que se mirou Alejandro Febrero, o primeiro nadador galego en chegar a uns Xogos Olímpicos. Criado deportivamente en Galicia, asiste aos Xogos Olímpicos de Londres en 1948. Aprende a nadar nas praias e as dársenas de Vigo. A partir de 1943, convértese na referencia da natación en Galicia nas distancias de 100, 400 e 1500 metros libres. En aquella época se proyectaban en Vigo las películas de Tarzán de los monos. Entonces, ese nadador extraordinario me impactó de una forma. Yo debía de tener algo dentro que me llevaba a nadar. Y el hecho de ver a Tarzán nadando y peleando con los cocodrilos y deslizando sobre el agua para salvar a alguien, o a aquellas proezas que hacía él, aquello me impactó de una forma tremenda. Pero antes de ter coñecido a Johnny Weissmuller, a vida de Alejandro Febrero xa dera voltas e reviravoltas. Fillo de ferroviario republicano, Febrero naceu en Madrid. Con 4 anos chega a Vigo. E aquí descubre unha cidade mariñeira que vive do mar e cara ao mar, e na que existen as praias. Nunha delas, a praia da Lagoa no barrio de Teis, e onde o pequeno Alejandro dá as primeiras brazadas e patadas para manterse a flote coa axuda do seu pai. Era un reto que tenía conmigo mismo, porque lo que no me gustaba es que me metieran en el agua.
Yo recuerdo que estando en la Lagoa, que es una playa que está debajo de la Guía, que prácticamente ya no existe, me metió mi padre en el agua y debí de coger un berrinche tremendo porque pasaban unas señoras y decían: ¡ay, pobre filliño, o deixe, pobre filliño! Y entonces yo quise librarme de ese suplicio y aprendí a nadar yo solo. El nadar era una cosa, o se nadaba en mar o se nadaba en río. Y que decían que si los nadadores de río eran mucho mejores que los nadadores de mar, por eso, por la corriente y todas esas cosas y tal. Y luego era la facilidad que había pues con las playas, que entonces teníamos aquí playas al alcance de la mano, como quien dice. Teníamos la playa de San Francisco, teníamos la Lagoa, donde empecé a hacer mis primeros pinitos como nadador. Allí estaba un amigo mío, mayor que yo, Buquica, Ovidio Martínez, que nadaba muy bien el crawl y fue otro de los ejemplos en los que yo me fijé. Mentres o pequeno Alejandro Febrero aprendía a nadar con todas as dificultades que se lle presentaban por diante, a historia dos Xogos Olímpicos seguía o seu camiño. En Ámsterdam, 1928, o barón Pierre de Coubertin xa non é o máximo responsable do Comité Olímpico Internacional. Xapón participa por primeira vez e Alemaña regresa despois da Primeira Guerra Mundial. A delegación española consegue a súa primeira medalla de ouro. O equipo de hípica formado polos oficiais de cabalería José Navarro Morenés, José Álvarez de las Asturias e Julio García Fernández gañan o Premio das Nacións por equipos. Foi o 12 de agosto de 1928. Johnny Weissmuller consegue 2 medallas de ouro que se engaden ás 3 que xa conseguiran París en 1924. Daquela xa é unha gloria olímpica. Weissmuller dirá adeus aos Xogos Olímpicos logo de bater 67 récords do mundo, conseguir 5 medallas de ouro e unha de bronce e ser o primeiro home en baixar do minuto nos 100 metros estilo libre. O seguinte camiño para el estaba en Hollywood, na meca do cine. En Ámsterdam aparece como a novidade o lume olímpico no estadio. Compiten nestes xogos 2.724 homes e 290 mulleres. A 10ª Olimpiada regresa ao continente americano. Los Ángeles, 1932, chega nun momento complicado. Despois do crack económico de 1929, os Estados Unidos teñen nese momento máis de 12 millóns de parados. En Los Ángeles compiten 1.281 homes e 127 mulleres que representan a 37 países. Aparecen as novidades tecnolóxicas que optimizan estes xogos. A cronometraxe automática e a photo finish incorpóranse ás probas de atletismo. Tamén se ven os podiums para os gañadores e por vez primeira os campións olímpicos escoitan os seus himnos nacionais. Ademais, construíse a primeira villa olímpica. Juan Carlos Zabala de Argentina consegue a victoria na carreira de maratón que constituirá un hito para o atletismo dese país. Os últimos Xogos Olímpicos antes da Segunda Guerra Mundial foron os de Berlín, 1936. Berlín derrota a candidatura de Barcelona por 39 votos contra 19. Era a segunda ocasión na que a cidade española perdía nunha elección. Sen embargo, os Xogos de Berlín servirán para maior gloria propagandística do Tercer Reich, Adolf Hitler. Son ata ese momento os mellores xogos da historia por organización e infraestructuras. O lume olímpico chega por primeira vez en de Olimpia logo de percorrer 3.076 kilómetros gracias a máis de 3.300 relevistas. O heroe dos xogos foi o velocista estadounidense Jesse Owens que conseguía 4 medallas de ouro. Unsere beiden Schatten sahen wie ein Haus, dass wir lieb uns hatten, das sah man gleich daraus. A directora xermana Leni Riefenstahl realiza o primeiro filme duns Xogos Olímpicos que levou o nome de Deuses do Estadio. En Berlín participaron 3.738 homes e 328 mulleres.
Lonxe de Berlín de volta a Vigo, o pequeno Alejandro Febrero daba os primeiros pasos no mundo da natación. Os mozos que practicaban este deporte non sabían que era unha piscina. Alejandro Febrero aínda así decide inscribirse no Club Marítimo de Vigo. As condicións para adestrar e competir eran duras, pero a situación do país tamén era daquela crítica. A Guerra Civil Española comeza en 1936. O pai de Alejandro Febrero ten que marchar a Salamanca e leva consigo a súa familia. O pequeno Alejandro entón pasa 3 anos no pobo de la Fuente de San Esteban. Alí, segue a practicar a natación en pequenas lagoas. Sen embargo, a familia Febrero voltaría a Galicia definitivamente tras a guerra. Ese foi o momento no que empezaría a carreira deportiva de Alejandro Febrero. En 1943, con 17 anos, Alejandro nada por vez primeira nunha piscina, na Solana en A Coruña. Alí, proclámase campeón galego cadete en 100 e 400 metros libres. Mi ilusión era pertenecer al Marítimo y me hice socio infantil. Y vine aquí con otro amigo y ahí empecé a nadar, de comparsa. Pero se fijaron en mí y me obligaron a nadar ya me invitaron a que nadara unos campeonatos sociales. Y para sorpresa mía, pues quedé campeón social de cadetes, que era la categoría en la que había nadado yo. Pero después fue cuando yo me incorporé, ya con 17 años, a la natación. Es decir, cuando ya debía de estar formado como nadador, yo me incorporé y empecé a nadar. Y ahí fue donde gané el primer campeonato social en el Marítimo. Y ya me llevaron a los campeonatos gallegos. Yo iba a los campeonatos gallegos creyendo que era un comparsa, que allí iba a hacer a defender un poquito al club, pero sin pensar en que resulta que allí gané todas las pruebas, los 100 y los 400, que eran las pruebas de cadetes en aquella época. Esto es en el año 43. A dureza daqueles primeiros tempos non arredrou a Alejandro Febrero. O seu estilo a cada paso era mellor, e ese traballo confirmase en 1944. Nos campeonatos galegos celebrados outra volta na piscina da Solana, Febrero convértese por vez primeira en triple campeón galego nas distancias de 100, 400 e 1500 metros en estilo libre e no relevo 4x200. Despois virán os campeonatos de España en Canarias, onde Alejandro, contando 22 anos, convértese en subcampeón nacional nas distancias de 400 e 1500 metros no estilo libre. A partir del 44 yo siempre fui finalista en las pruebas de 400 y 1500 en los campeonatos nacionales. Y en el 47 quedé subcampeón de España, después de un viaje que hicimos a Las Palmas en un barquito en el Castillo Maqueda, que nos llevó una semana, y que todo lo que comíamos lo largábamos por la borda. Fue un viaje, coño, alucinante. Yo aquí, en unas pruebas aquí de preselección que se hicieron, había batido el récord de España en 1500. Lo que pasa es que esto, como no eran homologables por esas circunstancias que acabo de indicar, de las corchadas, de las medidas, pues nos callamos todos. Y entonces en Las Palmas fue un poco sorpresa porque no tenían referencias, tenían referencias mías de años anteriores, que quedaba quinto, sexto, el año anterior incluso se habían celebrado en Coruña y había quedado octavo en los 1500. Sí, contaban conmigo para la final, pero no contaban para meterme entre los primeros puestos. En 1947, coincidindo coa visita a Galicia de Eva Duarte de Perón, Alejandro Febrero xa é unha realidade da natación española. Sen embargo, a súa presencia nos Xogos Olímpicos de Londres corre riscos. É chamado polo exército para cumprir o servicio militar. Non adestra en todo o inverno. Liberado das obrigas patrióticas, Alejandro Febrero pasa por Madrid para adestrar canda o seleccionador nacional Enrique Granados durante 3 meses. Era xa o ano 1948. E Febrero é finalmente seleccionado para participar na 14ª Olimpiada.
fue un poco sorprendente. La idea que nosotros teníamos de una ciudad, ya después de haber estado en Madrid y en Barcelona, era completamente distinto. Esto, aparte de que nos alojamos en Richmond, en el parque de Richmond. Allí estaba ubicada la Villa Olímpica, que consistía en barracones de madera que habían utilizado para las tropas de invasión. Well, my lords, ladies and gentlemen, I have the greatest of pleasure in declaring this Olympic Center open. Allí estuvimos con la selección argentina en el mismo barracón, así que una parte era para nosotros y otra parte era para ellos. Y, en fin, era todo nuevo, todo sorprendente. Os Xogos de Londres trataron de ser os da reconciliación do mundo. Aínda así, nen Alemaña, Xapón e a URSS participan neles. Aparece o boicot aos Xogos Olímpicos. Na cerimonia inaugural había 3.714 homes e 385 mulleres que representaban a 59 países, un récord de participación. Os Xogos celebráronse no Estadio Olímpico de Wembley e unha das principais novidades foi a retransmisión en directo da xornada inaugural. El momento más emocionante es el del desfile olímpico. El desfile olímpico en un estadio repleto y lleno, y en fin, todos los atletas allí, todos los participantes, el hecho de salir con ellos es algo inenarrable, es algo, coño, que después de vivirlo ya no se lo puede uno ni imaginar siquiera. Houbo entroques aspectos nos que os Xogos de Londres non destacaron. Existía o racionamento de alimentos e outros produtos de primeira necesidade. A estrela dos Xogos foi a holandesa Fanny Blankers-Koen, coñecida como a ama de casa voadora, que consegue 4 medallas de ouro en atletismo nas distancias de 100, 200 e 80 metros valados, ademais de gañar o relevo 4%. Pero por riba de todo notábase na competición a inactividade dos atletas debido á Segunda Guerra Mundial. Só se bateron 10 récords. A visita a Londres dun mozo de provincias de 23 anos foi unha experiencia no aspecto persoal inesquecible. Febrero coincidiu na pileta olímpica cos monstruos dun deporte que en España, e aínda máis en Galicia, estaba subdesenvolvido. Londres, para Alejandro Febrero, era un mundo aparte. Na piscina de Wembley, Febrero foi cuarto nas súas eliminatorias de 400 e 1500 metros, e quedaría eliminado. No solamente en la piscina, sino el ambiente que había en la piscina, todos los equipos, las húngaras, las suecas, los americanos nadando, claro, quedaba uno allí anonadado de ver aquellos fenómenos nadando. Ese espíritu en aquella época estaba mucho más arraigado. No son las Olimpiadas
posiblemente no tuvieran la vistosidad que tienen ahora, pero en aquella época se llevaba a rajatabla el amateurismo, tanto es así que teníamos que hacer el juramento de amateur, que no habíamos cobrado un duro, que todo lo hacíamos por amor al deporte. Hoy en día, dada la calidad y la cantidad de horas, eso ya no puede ser.